Fisioterapia e deportes de verán. O señor Rodríguez e a señora Domínguez gozan do verán como calquera. Nadar, camiñar pola montaña, moverse ao aire libre. Pero ás veces ese entusiasmo ven acompañado de pequenas molestias. Unha postura que se descompensa, un tirón inesperado, unha dor lumbar que aparece despois dun día activo. O bonito é que non teñen por que renunciar ao que lles gusta. Coa axuda dun fisioterapeuta, poden preparar o seu corpo para gozar de cada actividade sen medo a lesionarse. A natación e o senderismo son deportes maravillosos. Melloran a postura, fortalecen os músculos, reducen o estrés e favorecen un soño máis reparador. E cando se combinan cun plan de fisioterapia, os seus beneficios multiplícanse. O fisioterapeuta ensinaralles a moverse mellor, a activar a musculatura adecuada, a corrixir xestos que poderían causar dor e a gañar estabilidade e equilibrio. Así, o señor Rodríguez poderá nadar con máis soltura e sen molestias. A señora Domínguez poderá camiñar longos roteiros sentíndose forte e segura. E ambos poderán gozar do verán cun corpo preparado, áxil e sen limitacións. Porque cando coidas o teu corpo, cada paso, cada brazada e cada día vívese con máis liberdade.